outra das utilidades que utilizo a miúdo era un conversor de archivos. Persoalmente, incorporei unha extensión deste conversor ao Chrome, pero podes acceder á súa páxina web sen necesidade de incluir a extensión. Imos usalo para convertir o audio, o vídeo que xera o Screen Reader, que é un WebM, a MP4, que si é un formato admitido por o Moodle, vale? Entonces, imos darlle o conversor de vídeo, accedendo á páxina web convertio.co, accederíamos a esta mesma páxina, vale? E o único que hai que facer é escoller os arquivos, temos que saber onde temos o vídeo que queremos convertir. No meu caso é un vídeo de recortes e Pineweb que veño de facer. Entonces, logo de escollelo, aparece aquí e aquí temos que escoller o formato que queremos pasalo. No noso caso, un formato de vídeo é o MP4. Vale? Cando xa temos o formato de destino, dámoslle a convertir. E cando remate nos vai dar aquí, nesta parte de aquí, a opción de descargar o arquivo. Non cubre todos os formatos, pero si a meirande parte deles. E ten un funcionamento sinxelo. O que si é certo é que se non te rexistras, só podes convertir 2 arquivos simultaneamente. Pero bueno, como se vai de un en un. O caso é que funciona bastante ben. Unha vez rematamos a conversión do arquivo e descargamos o arquivo, xa poderíamos subilo á nosa aula virtual. Imos ver se non lle leva moito tempo, entonces inclúo o exercicio completo neste vídeo. Podemos ir avanzando, vou ao curso, para engadir calquer tipo de recurso ou de actividade, lembrade que primeiro temos que activar a edición. Neste caso, o meu vídeo quero engadilo nesta unidade de recursos útiles e vai ser un recurso tipo ficheiro, porque é un vídeo, sin máis. E aquí que se vai chamar tratar imaxes. Vale? Non fai falla unha grande descripción, porque a descripción, cando se executa tratando imaxes, gústame máis. Cando se executa o vídeo, a descripción non se ve, de acordo? Entón, cando teñamos o vídeo, ímolo poñer neste cadrado. Pero, de momento, podemos facer que o vídeo se abra cando premas sobre el nunha xanela emerxente e vou definir o tamaño estándar para todos os recursos do curso, que ten un tamaño ben xeitoso, vale? Fixadevos que aí me vai mostrando a porcentaxe de conversión que leva feita, de acordo? A ver se nos dá tempo. A ver se nos dá tempo. Vou ir abrindo a venta de descargas porque é aquí onde vou atopar os arquivos descargados. Aquí hai un montón de cousas que veño de probar, pero moitas non me gustan nada. Vai polo 86%. A ver se non tarda moito, porque se non remato o vídeo. Ben, en canto... Aí está, finalizado, damoslle a descargar. Fixadevos que aparece a progresión da descarga, son vídeos pequenos, non teñen problema. Vale? Logo iríamos aquí e no noso cartafol de descargas vai aparecer o vídeo que me interesa subir. Temos que esperar a que remate a carga antes de darlle a gardar os cambios. Se non falla. Vamos a ver se nos dá tempo. De acordo, xa está. Gardar e volver ao curso. Só me quedaría colocalo, poñelo como os demais. E se o abrimos, unha das aplicacións que máis uso para obter imaxes é Aplica. De acordo? Veña.